boas noites. Seguimos retrasados. Parecemos un deses trens malos que chega á estación prácticamente cando xa todo o mundo colleu o autobús para ir aos seus destinos. Refiérome á estrada, refiérome de novo ao plan de obras, o famoso plan de obras que, en principio, estaba pensado para que mellorase o emprego e ao mesmo tempo con esa chuvia de millóns para a estrada, pero que aínda a estrada, onde se lle dicíamos, non ten ni unha sola obra aprobada. Eso sí, hai unha xa presentada, como escoitábamos, a José Antonio Donou, alcalde estradense, que é a do museo. En todo caso, hoxe indagamos e viamos que outros concellos apuraron un pouco máis. Entre eles, todos os da nosa comarca. Todos xa con obras aprobadas e presupostos importantes. Despois contamos, señores, moi boas noites, un día marcado de novo, xa neste xoves, polo plan xeral, polo procedimento do plan xeral, pero tamén por outras historias, a resaca da xuntanza dos empresarios de onte, entre outras cosas. Agora lles contamos todos os detalles, pero antes en titulares recopilamos os principais argumentos que lles ofreceremos neste tempo de televisión, aquí, en Estrada Televisión. Porque o certo grupo de presentes estaba preocupado por si a situación era tan grave como se podía facer para eliminar postos de traballo. Entonces analizouse un pouco os seres, as causas, motivos, como se propone. Contactarán con eles e aproximadamente a principios do mes que ven ou así teremos novamente outra reunión para todo aquilo que se estudou destas tomas de contacto, pois para poñelo novamente en riba da mesa e xa ter un enfoque un poquinho máis acabado, non? Con respecto veo aí a unidade técnica da delegación e optou por arranxar aquelo botándolle unha capa dun aglomerado especial que hai para eses patios. Ao mesmo tempo, e antes, evidentemente, vais a facer a recollida de agua. Como queres axudar? Podes facerte socio ou enviar unha axuda puntual. Pero, por favor, entra en unicef.es ou chama ao 902 31 41 31 e pide información. Precisámoste. A estrada sigue de remolque, xa yo contábamos. É o único concello do noso entorno que non ten aínda ningunha obra solicitada e aprobada polo Ministerio, ese famoso fondo dos millóns de euros, dos 5 millóns de euros que onte nos contaba o alcalde José Antonio Donou. Pois ben, o que sí están aprobados, hoxe estábamos investigando e achegámonos precisamente aos datos oficiais do Ministerio, son obras en varios concellos do arredor. Concretamente, as obras son para o concello de Silleda, a adecuación da ampliación do auditorio municipal por algo máis de 460.000 euros e a mellora e acondicionamento da rúa Santa Olalla. Tamén en Silleda, a mellora e acondicionamento da rúa Emilio Alonso Paz e, ao mesmo tempo, a adecuación e rehabilitación da praza pública de Quireza e do seu entorno. En Cerdedo, a rehabilitación de espacios do casco antigo de Cerdedo e dotación de servicios básicos cun orzamento de máis de 230.000 euros. En Forcarei, a urbanización e ampliación do polígono industrial de Vilapouca. Tamén en Lalín hai obras aprobadas xa, o Centro Social en Don Ramiro, o afirmado de Camiños Rurais en Goiás, Maceira, Sotolongo e Cangas, as obras tamén en Palmou e outros puntos de Lalín, o alcantarillado en Ribela Barcia, depuradora en Catasós, e a construción de un complexo social e deportivo en Goiás. Ademais, o condicionamento da Alameda, do Agro e das zonas adxacentes. Tamén en Lalín está aprobado xa o abastecemento á parroquia de Cangas e outros núcleos de población, ademais dos tratamentos superficiais de pistas, paredes de Vilar, Soutolongo, Castro e demais. Tamén en Lalín seguimos no concello do Deza, o alcantarillado en Outeiro e a reurbanización das rúas Cidade Xardín e dos Tilos.
A mellora no espacio público urbano das glorietas de circunvalación e tamén a pavimentación de pistas de acceso e núcleos rurais de Lalín. Tamén os traballos en Santiso, Xesta, Prado e outros que son de pavimentación e pista de accesos. O alcantarillado en Vilatuxe e a sustitución da cuberta no pabillón municipal de Lalín. Tamén a reurbanización das rúas Camelias, Sanmins e Acibros e o condicionamento do centro social da parroquia de Escuadro. Todo isto en Lalín. Na Estrada presentamos un proxecto. Foi o do museo. Está pendiente de que se nos aprobe. Cambiamos de asunto para chegarnos a unha xuntanza que tivo lugar onte. Xa llo adiantábamos, eran os empresarios da Estrada preocupados pola crise e que buscaban solucións. Onte eran as imaxes desa xuntanza, remataba prácticamente xa despois de rematar tamén nos a información, hoxe ofrecémoslle valoracións. Iniciada a reunión, como paso previo, nos dio unha información aos asociados de que no próximo mes de marzo vai se celebrar a Asamblea da Asociación Comarcal de Empresarios. A novidade desta Asamblea é que toca proceso electoral. Entonces, nun dos puntos da orde do día vai a figurar a elección de presidente e xunta directiva. Despois, unha vez que se tocou xa o punto da convocatoria, que era o falar da crisis, empezouse por analizar as distintas axudas que están a disposición dos empresarios. Por un lado, temos as axudas que proceden do Instituto de Crédito Oficial, o ICO, e por outro lado, as axudas que proveñen do Instituto Galego de Promoción Económica, do IGAPE. Estas axudas do IGAPE, porque, o IGAPE é un organismo que depende da Consellería de Economía e Facenda, pois estas axudas decía que poden ser ou non respaldadas por Sogarpo, poden ter o aval de Sogarpo. Entón, hai distintas líneas de axuda para as empresas, para os autónomos, hai específicas para entidades jurídicas e específicas para persoas físicas. Posteriormente, abriu un pouco o debate, porque o que se trataba era na reunión aberta, que todo o mundo opinase e expuxase os puntos de vista. Entonces, en principio, empezouse o surdiu o tema de falar dos expedientes de regulación de emprego, os famosos ERE, o que expuña porque o certo grupo de presentes estaba preocupado por si a situación era tan grave como se podía facer para eliminar postos de traballo. Entonces, analizouse un pouco os EREs, as causas, os motivos, como se propoñen, digamos, as consecuencias. Despois de un certo debate, chegouse á conclusión de que, aproveitando o ofrecemento do alcalde, vai facer unha solicitude para que interveña ante o IGAPE e máis ante o Sogarpo para que trasladen a Estrada uns técnicos e que expliquen a todos os empresarios interesados todas estas axudas, pero que veñen técnicos que sepan do asunto. Entonces, en este sentido, esta mañá fixemos a solicitude de entrevista e o alcalde vai a recibir a xunta directiva da asociación o próximo lunes, o día 19, ás 11 da mañá. Entón, a ver se traslado de todas estas inquietudes dos empresarios e a ver en que medida podemos contar con as axudas das administracións para intentar resolver a crisis que nos ocupa. E outra valoración chega dende o campo empresarial. Neste caso é Juan Torres, empresario, neste caso do Moble, que tamén fai a súa valoración. máis ou menos no que consisteu foi na gran preocupación que hai dentro de todos os sectores productivos empresariais do noso concello polo asunto que todos temos en mente, como é a crise que estamos padecendo, e entonces, bueno, pois a Asociación de Empresarios convocounos a todos os socios e empresarios do concello
para, de alguma maneira, pois, ver de primeira man os problemas que podíamos ter e como poder solucionar os mesmos, non? Entón, bueno, puñáronse encima da mesa unha serie de cuestións e de solucións que se van a adoptar a partir do antes posible, según se falou aquí, e, bueno, en principio parece que vamos a contar con un técnico de Sogarpo e con un técnico do IGAPE tamén, que van a vir para explicar as liñas de financiación que teñen postas en funcionamento neste momento para as empresas que poderán necesitar estas liñas das que estamos falando. Unha das partes máis importantes desta xuntanza, porque, bueno, como sabemos, é unha crisis xa non tanto de traballo, aínda que efectivamente sí que falta o traballo, pero é unha crisis financiera máis que outra maneira, non? Entón, as empresas estamos tendo bastantes problemas en conseguir financiación, en renovar as nosas pólizas, en conseguir descontar papel os precios que estábamos descontando antes, e, bueno, hai que puñer todo canto se poida, sobre todo unirse neste momento máis que nunca para poder salir deste problema o antes posible. E, bueno, esa foi unha das partes máis importantes desta reunión, como decía, e unha segunda parte que quedamos ainda sin día e sin fecha previa, pero sí que se quedou de falar para outra das maneiras de poder salir desta crise será entre todos xuntarse, unirse, agora máis que nunca, para poder competir mellor de alguma maneira e salir ao mercado, porque, como decía, traballo siga vendo e salir o máis competitivamente posible. Para iso, bueno, pois unha das maneiras é xuntarse, aproveitar as sinerxias que poidan ter as empresas da estrada para, como digo, poder competir mellor. O Concello está claro que debería de axudar, non? Debería de axudar sempre, no momento tan difícil, debería axudar máis. Eu penso que sí que ten a obriga como administración local, como administración que está máis cercana do cidadano, neste caso máis cercana ao empresario, porque non só estamos falando dos problemas que teñen os empresarios. Esta é unha crisis que acarrea aos empresarios e tamén aos traballadores, porque non nos podemos olvidar que no sistema productivo estradense estamos falando de aproximadamente 3.500 ou 4.000 traballadores que ante o panorama que nos encontramos, pois nos podemos encontrar moi rapidamente con expediente de regulación de empleo ou propiamente con concurso de acreedores de algunha empresa que van a deixar a moitos destes traballadores e as súas familias pasando problemas, non? Entón, eu penso que efectivamente desde o Concello si se debería de facer algún tipo de reunión ou ben coas empresas ou cos empresarios ou con esta asociación que hoxe nos xuntou e sabe máis ou menos os problemas que poden ter os empresarios, e puñelos encima da mesa e darlle desde ali, desde a propia Concellería de Industria, pois as axudas ou plantear os problemas que poderá haber e puñelos encima da mesa, sobre todo para non deixar os empresarios pois de alguma maneira de lado ou desamparados, poder estar ao lado deles neste momento tan complicado, non? En capítulo municipal, hoxe dous puntos de referencia. Por un lado, o Plan Xeral, unha vez máis, a comparecencia diante dos medios de comunicación da concelleira de Urbanismo, Irene Aguiar. Ela falaba do Plan Xeral desta maneira. Moi ben, pois, como xa saiu nestes días nos medios de comunicación, pois xa informou o alcalde de que estamos en estes momentos traballando arreo na tramitación do Plan Xeral. Como xa se informou tamén, na primeira fase da contratación do equipo redactor consiste na preparación do documento correxido para axustarse á orde da Consellería. En eso é no que se está a traballar, en preparar ese documento para o que teñen un período de 5 meses dende a firma do contrato para levar a cabo estas correccións aos que facíamos referencia. Entón, nesa liña, pois o equipo redactor, Visier, e o director Irisarri estiveron a estudar toda a documentación que se lle achegou pola nosa parte, non? Entón, parte desos traballos conlevaban pois reunirse con distintos veciños e interesados en asinar convenios urbanísticos. Respecto aos propietarios destas bolsas de solo, pois a intención é que, por suposto, que vai a iso por diante, sempre axustándose á legalidade e sempre axustándose á orden da Consellería, pois dentro deste marco de legalidade
que decía intentar lograr que haxa un consenso e que haxa que saia un plan que beneficie, que en todo caso que perxudique o menor número posible de veciños. Xa ten tamén todos os datos de os peritos, o traballo de campo que xa realizaran, están abrindo, como técnicamente chaman eles, abrindo todos os núcleos para estudalos todos con detenimento e valorar se hai que facer algunha modificación ou non, ou algunha corrección, ou supervisar algo máis ou corrixir o traballo que lle deron estes peritos, non? Entón, isto un pouco así sintetizado todo o que se está a facer. Como os dicía, penso que entre principios e mediados, na primeira quincena en todo caso do próximo mes, vamos a ter unha nova reunión, pero xa con un traballo un pouco máis perfeccionado, porque se están acabando de estudar todo, non? O non, para este equipo de goberno non existe. Este equipo de goberno está aberto a escoitar a todo o mundo e a estudar todas as propostas. E por outro lado, dende Cultura, Manuel San Martín Obedeiro tamén facía unha roda de prensa para dar conta de actividades do seu departamento. Arranxo do patio interior de infantil do Colexio Pérez Biondi, antigo José Antonio, pero a raíz de que alguén, en fin, indebidamente botaron ali grava, pois os rapaces cando caían, pois resbalaban nela, patinaban nela e levaban, era moi peligroso. Entonces veu aí a unidade técnica da delegación e optou por arranxar aquelo botándolle unha capa dun aglomerado especial que hai para eses patios. Ao mesmo tempo, e antes evidentemente, vais a facer a recollida de aguas pluviais que veñen do tellado do edificio e canalizalas para os registros que xa hai e despois botarlle a capa de aglomerado. É unha obra que fai a Delegación Provincial de Educación, pois que tamén están a punto de cubrirse con madeira os radiadores de ferro que están no mesmo colexio infantil, no pasillo, sobre todo que é na zona onde teñen que estar os pequenos cando chove. Entonces, para amortiguar os posibles golpes que se den contra os radiadores de ferro, pois vanse a cubrir con madeira nestes días. Hoxe tamén vos quero presentar as dúas primeiras actuacións da Escola Municipal de Teatro que van facer polas parroquias, que é unha teima na que eu tamén teño posto moito empeño, en que o teatro que se fai aquí, a Escola Municipal de Teatro, pois que fora actuar polas parroquias que así o demanden. Entonces empezaremos o día 24 de xaneiro en Riobó, no local cultural, e ás 7 da tarde. 7 da tarde porque é unha hora na que pensamos que é unha hora, ainda que é un sábado, unha hora na que poden tamén asistir os nenos, e malas, evidentemente é para todos os públicos. O espectáculo que van a representar é Criaturas, que é a obra que teñen en cartel, que tuveron un cartel o ano pasado, que estrenaron aquí no teatro, e que están levando a distintos lugares de Galicia, e agora tamén empezan polas distintas parroquias. Empezarán en Riobó o día 24 e o sábado seguinte, día 30, en Lamas, á mesma hora e tamén no local cultural. Unha pausa para a publicidade, volvemos de inmediato.
O tempo e os números da sorte. Galicia quedará durante a mañá nunha situación de pantano barométrico. Deste xeito, agárdanse bancos de néboa matinais en comarcas do interior que darán paso a ceos alternando nubes e claros agás na provincia da Coruña, onde as nubes serán abundantes e poderían deixar algún orballo ocasional ao longo da mañá. Os ceos con menos nubes de cara á tarde. As temperaturas mínimas estarán en lixeiro descenso, mentres que as máximas seguirán sen cambios significativos. Os ventos soprarán frouxos de dirección variable agás no litoral norte, onde soprarán do sudoeste. A combinación gañadora do sorteo da Abono Loto de onte foi a formada polos números 10, 14, 18, 25, 38 e 48. Complementario o 6, reintegro o número 3. O resultado da 11, tamén do sorteo de onte, 14 de xaneiro, foi o número 38.879. 38879. E antes da despedida, lembramos titulares. Porque un certo grupo de presentes estaba preocupado por si a situación era tan grave como se podía facer para eliminar postos de traballo. Entonces analizouse un pouco os seres, as causas, motivos, como se propone. Contactarán con eles e aproximadamente a principios do mes que ven ou así teremos novamente outra reunión para todo aquilo que se estudou destas tomas de contacto, pois para poñelo novamente en riba da mesa e xa ter un enfoque un poquinho máis acabado, non? Con respecto... Veo aí a unidade técnica da delegación e optou por arranxar aquelo botándolle unha capa dun aglomerado especial que hai para eses patios. Ao mesmo tempo, e antes evidentemente, vais a facer a recollida de agua. Pois señores, máis nada, ata aquí a información en Estrada Televisión. Xa saben que poden seguirnos tamén a través de internet en www.estradatelevisión.com. Aí está tamén toda a nosa programación en directo. Por a nosa parte, máis nada, mañá será outro día. Saúdos, moi boas noites.